Bueno, o que facía falta, sei o cara que facía falta, que había que ir á emigración, levar un contrato de traballo, todo eso, pero eu non, eu fui de turista. Un compañeiro que estaba lá, dixenlle eu se non fora por qué, tamén marchaba para Suiza, Raúl. E se ves vente, como mellor sempre hai, choia, tal, cual, e marchei. Marchei para lá, a la buena de Dios. E eu levaba 40.000 pesetas comigo daquela. Pero cheguei ali e dixo o meu compañero, canto diñeiro levas? Se levo 40.000 pesetas, toma 10.000 máis que menos de 50.000 pesetas non te deixan entrar como turista. Non te deixaban entrar. Tiñas que levar o mínimo 50.000 pesetas. O sea, dillete de ida e volta. Non? Entón, cheguei ali, presentei e tal, dixerme que levas na maleta. E dixen, a verdade, non lle dixen un bromo, dixen, mira, levo un pouco de xamón, levo unhas barras de chourizo, e tal, podo saber? Dixen, así con cara de... E mirou po xamón e dixen, ui, que rico. Dixen, o plano, ui, que rico. Dixen, bueno, pois, deixen-me levar o chourizo como estou o xamón, tal, non? E marchamos, seguimos, fomos a Solotur, un pueblo moi bonito. E claro, o primeiro día, na primeira semana, non había traballo, andaban eles en busca de traballo para min. Entón, eu facía as compras, iba ao Migros, que chamaban, que era un supermercado, e compraba para eles, para a noite, porque facíamos todo na casa, nunha casa que tiñan eles. Ali cociñamos, lavábamos, facíamos todo, senón non se podía salir daqui. E, claro, chegou un momento que me xuntei, eu pagaba sempre con diñeiro grande porque non conocía o diñeiro, entón pagaba sempre con billetes grandes, non? E cheguei a xuntar con un montón de monedas e un sábado, pois fomos os tres, o meu primo, outro compañeiro, o Raúl e eu, ao Migros. Compramos e tal, entón, dille a dependiente que estaba na caixa, dille a ese chaval que me dé todas as monedas cantas levou de volta. Entón, eu puxo a mirar para ela, dixo, e tú hablas español? Eu son española. Digo, entón, se eres española, non sabes dicirme que me chega a moneda que se dixe e botou salir, era valenciana, entón. Pero saquei un peso de encima criminal. Despois dali, marcheime para Olten. En Olten estuve 2 meses, depois marcheime para Monte Pilato, non sei se sabedes que é unha montaña de neva que hai arriba, un hotel que hai ali, a facer unhas reformas, estuve arriba tamén, sobre 3 meses. E despois, no ano seguinte, me marchei xa directamente ao túnel que había por debaixo do lago, que xa entraba, empezou por un lado do lago e terminou no outro, que tiña 7 kilómetros. E o día que se encontrou unha compañía da lago, porque eran 2 compañías, non? O día que nos encontramos, fixamos unha festa que aquilo case arde de Suiza, non? E vime de vacacións, e isto foi cando me apareceu este traballo.